A confusión, incerteza e falla de información que rodearon o naufraxio do Argos Georgia, dadas as circunstancias e a zona onde se producía, fixo que nun primeiro momento a Antonio Barreiro se dese por desaparecido. Na lista oficial proporcionada pola Delegación do Goberno en Galicia, cos superviventes e os falecidos, non figuraba o nome deste veciño de Noia. Sen embargo, semella que o seu corpo si podería estar entre os 9 cadáveres que puideron ser recuperados tras o fundimento. Parece ser pola distinta información que chega que pode darse esa circunstancia. Evidentemente, nós intentamos poñernos en contacto ca familia, pedíronos cautela e respeto nese sentido, é comprensible. Evidentemente, puxémonos a disposición da familia para todo aquilo que puderan precisar. Si finalmente se confirmaba definitivamente este feito, pois incluso valorar a posibilidade de declaración de loito oficial e demais, pero entendemos que en todo momento o Concello vai a ir da man do que decida a familia. Entendemos as súas cautelas e a angustia e toda a situación que levan pasado ao longo dos últimos días e, por tanto, aínda que parece haber unha sospeita fundada de que así pudese ser, pois imos a esperar a ter unha confirmación oficial e ter esa información de primeira man, tanto por parte das autoridades competentes como por parte da propia familia. Dende o Concello prefiren ser cautelosos á espera de que o Goberno británico confirme a identidade das vítimas mortais, ás que se lle está a practicar autopsia, un proceso que podería demorarse ata 2 semanas. Imagino que se están facendo investigacións, todo isto está resultando complicado polo traslado, por o proceso das autopsias, o que, ademais, pola información que nos chega, parece ser que incluso ese proceso pode prolongarse ao longo de aproximadamente 2 semanas e demais. Entón, o dito é trasladarlle o noso ánimo, o apoio ás familias, ademais nunha situación tan complicada e sobre todo cando se producen situacións de información contradictoria, de incertidume que fai que esa angustia todavía sexa maior. De confirmarse que un dos falecidos é Antonio Barreiro, serían 3 os mariñeiros galegos mortos no naufraxio. Non pode engadirse aínda a esta lista o nome do ribeirense Juan Antonio García Pichón, que permanece desaparecido.